Esperanza Mila Martín. É unha costumbre desde fai moito tempo. As costumbres cambiaron bastante. Cébase os porcos e a partir do mes de novembro xa se matan os porcos. Cóllese a sangue para as filloas, pélase o porco, sácase as tripas e prepárase e deixase enfriar o porco ata o día seguinte. Desfaise o porco e empeza a faena. Salar, preparar a zorza e fanse os chouritos. Todo este proceso se fai ca axuda da familia e veciños. Déixase curar debaixo do cañizo e faise o fumo.